Limbo proletario de un povo. Eu falo porque sí, porque me gosta, porque me peta e quero de rama cá. Porque me sae de dentro, al lado fondo, dunha tristura cedo que me abrame, ao ver tantos patufos desligados. Pequenos que trezos sen raíces. Que o pono na gata xa non sabe, afirmarse no morro de banceiro. Falar a fala nada, a fala dos sabores que temos mundo. É seco, rostro erguido, mariñeiros, labregos da linguaxe, rema e arado, praia e rei de sangue. Eu falo porque sí, porque me gosta, e quero estar cos meus, coa xente miña. Perto dos homens vos que sofren longo unha historia contada en outra lingua. Porque me fai feliz. Porque estamos en Galicia. Porque o aprendí de pequeno. Porque escoita nos xares. Porque o levo nos sangue. Porque en galego tamén se liga. Para vivir como galegos. Porque o fala Diego López. Porque me ensinou miña nai. E polo caldo de miña avoa. Polos nombres dos nosos lugares. Porque a beleza de Galicia me inspira. Pola festa da fermenta. Porque somos maloqueiros. Polo Xabarín Club. Porque soñamos en galego. Pero non quedan en silencio. Non falo para soberbios. Non falo por ricos e poderosos. Non falo para os cuncharos. Non falo para os baleiros. Non falo para os estúpidos. Que falo para os que aguantan resemente mentiras e injustizas de cotío. Para os que suben e choran un rato copiando valoretas, de lume e vento sobre os ollos nus. Eu non podo heredar as miñas verbas de todos os que sufren neste mundo. Que ti vives no mundo, terra miña, verso da miña estirpe, Galicia, doce mágoas das espaldas, deitada dende o mar, e se camiño. ¡Orgulloso!